Bo día, señoras deputadas, señores deputados, representantes das traballadoras e dos traballadores dos servizos públicos. O Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia pide a retirada do proxecto de lei de medidas temporais en determinadas materias do emprego público da Comunidade Autónoma de Galicia. Manifestamos non só o noso rexeitamento ao fondo, senón á forma, que é o que se debate neste momento. O que se está a facer por parte da maioría parlamentaria do Partido Popular é aplicar o rodillo sen ningún tipo de interese en abrir canles de diálogo para poder establecer acordos e definir conxuntamente neste Parlamento que tipo de servicios públicos queremos en Galicia. Estamos a ver como se utiliza o Parlamento como un elemento decorativo. Este proxecto de lei é un proxecto de lei, pero ben pode parecer un intento de ser un decreto lei que fuxa de calquera tipo de debate cos representantes das galegas e dos galegos. Señores e señoras deputadas, este proxecto de lei é un proxecto de lei que impide unha tramitación ordinaria. Se recurre á lectura única e se pon enriba da mesa un proxecto de lei que foi cambiado no trámite entre a configuración do anteproxecto e a súa aprobación polo Consello da Xunta. Quero destacar aquí que se incumple o disposto no último debate do Estado da Autonomía, concretamente nunha resolución que todos os grupos aprobamos, no que se garantizaba que todos os proxectos de lei contarían con informes preceptivos e vinculantes. Non é o caso. O Goberno sáltase os acordos deste Parlamento, o que considera un elemento ornamental e non o centro da vida política galega. E se intenta impoñer unha norma que rompe o marco de relacións laborais, que deteriora os servizos públicos de Galicia e que é, nin máis nin menos, unha fuxida cara adiante de quen foi incapaz de dar respostas aos problemas das galegas e dos galegos. Trátase de demonizar, de criminalizar os empregados públicos a través deste proxecto de lei, facendo recaer neles a responsabilidade dunha crisis económica da que non son responsables. E se fai intentando evitar calquera tipo de debate. Se utiliza o procedemento de lectura única fuxindo da tramitación ordinaria. Se incorpora unha memoria económica a este proxecto de lei que non se corresponde co proxecto que foi informado. O Goberno puxo a informar os servicios xurídicos e económicos da Xunta de Galicia un proxecto que despois cambiou no propio Consello da Xunta, introducindo un novo artigo que non está cuantificado en termos económicos e, oh casualidade, que lle afecta ao personal directivo, a quen decide o Goberno designar a dedo. Sin embargo, si utilizan os servicios económicos para cuantificar o que lle afectaría aos empregados dos servicios públicos galegos. Polo tanto, estamos diante dun proxecto de lei que é trampa, que non conta coas memorias económicas definitivas. É un proxecto de lei que non ten en conta os informes xurídicos que poñen en cuestión determinadas decisións. Vaya rematando, por favor. Remato, señora presidenta. Determinadas decisións que son esenciais para conservar a calidade dos servicios públicos no noso país. En definitiva, estamos diante dun trámite de lectura única que o que pretende é impoñer unha mordaza para que neste país
non poidamos debatir de que tipo de servicios públicos queremos. E quen é responsable diso é quen se senta na presidencia da Xunta e quen foi incapaz de darlle a este país respostas, quen se comprometeu a resolver o problema económico de Galicia e hoxe o único que fai é fuxir cara adiante sin darlle respostas a este país. Polo tanto, imos a rexeitar o trámite porque é un auténtico atropello e é unha decisión que, desde logo, convirte a este Parlamento nalgo decorativo e non no centro da vida política para os galegos e para as galegas. Nada máis e moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario Popular de Galicia ten a palabra o señor Rodríguez Miranda. Gracias, señora presidenta. Bos días a todas, señoras diputadas, señores diputados. Benvida tamén aos representantes e traballadores públicos que hoxe nos acompañan. Vou tratar neste trámite de facer o que procede, que é xustificar por que esta norma se debe tramitar utilizando un procedemento concreto. O procedemento que o Regulamento da Cámara prevé no seu artigo 134.1, que establece literalmente cando a naturaleza